Boa tarde. Sinto moito non poder acompañarvos hoxe no túnel do Viño na presentación da primavera de Portas Abertas na ruta do Viño de Valdeorras, como viñen facendo estes dous últimos anos pasados, pero quero desexarvos que estas xornadas que se van desenvolver esta fin de semana en Valdeorras e que xa son un clásico, pois se desenvolvan do mellor xeito posible, con visitantes por toda a comarca, que se leven o millor, que se poidan levar o millor que nós sabemos ofrecerlles como valdeorreses. Semella que non vai chover, que o tempo vai acompañar, e por iso, pois, creemos que van ser unhas xornadas especialmente productivas para toda a comarca. Quero transmitirvos un saludo especial a todos aqueles que estades na organización deste acontecemento e que poñedes, pois, bueno, o listón de Valdeorras á altura dos mellores destinos de enoturismo de España. Estamos traballando de forma conxunta no desenvolvemento dun plan de sostenibilidade turística que, por certo, tedes que rematar antes do 30 de xuño e tamén a través das nosas accións de cohesión en destino, pois fomos quen de poñer ao alcance dos empresarios, dos adegueiros, pois subvencións para organizar as súas bodegas e os seus espazos para ofrecer o mellor enoturismo posible. Sentamos as bases de un produto que xa se está convertindo nun produto moi sólido e consolidado, á altura da calidade dos viños de Valdeorras, ese godello que puro e que está ahora mesmo nos mellores momentos da súa historia, pois, bueno, ben merece o noso traballo. Vimos de anunciar tamén noutros ámbitos turísticos un concerto de Luar na Lubre o 16 de xullo no Adro das Ermidas, coa patrocinio de Turismo de Galicia. Vaise desenvolver o Silfés, o Terrasón, o Son da Estación. Colaboramos con iniciativas como a Ruta das Covas de Larouco, todo para facer un destino cada vez máis potente, cada vez máis recoñecido e cada vez máis ilusionante para todos aqueles que traballades nel. Valdeorras ben o merece que estas xornadas poidan ser as mellores das que se celebraron hasta agora.